Ben, señor conselleiro, créame se lle digo que me gustaría moitísimo, nada desexaría máis que pensar que vostede non se entera de nada. Me gustaría pensar que vostede non se entera das probas que se están a realizar en Rozas, que o Exército, que o Ministerio de Defensa o están a enganar e que, bueno, en definitiva, vostede é víctima, ¿no?, deste proceso. Eu non sei a que estaba vostede cando eu falei. Non sei se é que ten os oídos blindados ou acorazados, pero o certo é que non podo pensar que vostede non se entera de nada porque omitiu falar dun feito chave, dun elemento clave, porque non falou das probas que realizou ese grupo de élite, o Grosa, o pasado mes de setembro en Rozas. Non falou, non as mencionou. Falou de probas para a certificación civil e, claro, eu teño que preguntar, fixo esas probas ese grupo de élite do Reximento de Intelixencia do Ministerio de Defensa en Roza, sí ou non? Ben, a resposta é sí. Eu podo ya mostrar fotos. Mire, esta é unha foto realizada en Rozas. Este militar que se ve aquí, que trae un chaleco cunha calaveira que é moi propia, non dos grupos de élite, non é o que levan os civiles cando fan, os enxeñeros civiles cando fan probas con artefactos que non son militares. Esta é outra foto da cabina de control dos drones. Pero sabe que é o máis grave? Que estas fotos as publica unha revista oficial do Ministerio de Defensa. Unha revista oficial do Ministerio de Defensa, unha publicación oficial do Ministerio de Defensa. E sabe que é o máis grave? Que nesa revista, que vostede pode consultar e ler, dice que as probas que realizou o Grosa en Rozas tiñan dúas finalidades, e yo dixen anteriormente. A primeira, preparar a participación deste grupo de élite recentemente creado nas maniobras da OTAN que se realizaron a principios de outubro. E, en segundo lugar, a integración dese grupo no Sistema Conxunto de Intelixencia, Vixiancia e Recoñecemento da OTAN. Eso é a verdade oficial do Ministerio de Defensa, que vostede agocha e que vostede simula non saber. Porque eu, insisto, me gustaría creer que vostede non se entera de nada, que vostede non ten coñecemento de nada do que está a pasar, porque así, polo menos, poderíamos salvarlle a cara relativamente ao goberno galego. A prova da súa desesperación son dúas cousas. Este goberno, cando este desesperado, recurre a dous elementos. Primeiro, non sei a que parte de AGE me estou a dirixir. Ese é o primeiro elemento que recurre cando xa están acurralados. E o segundo, falar de Andalucía. Esa é unha constante. Esa é a súa constante. E vostede empezou así a súa intervención. Claro, eso sí, non mencionou o grupo de élite do Reximento de Intelixencia do Ministerio de Defensa, Grosa, que realizou probas durante 4 días en Rozas para inmediatamente despois incorporarse ás maiores manobras militares, tale como dixo o noso ilustre ministro de Defensa, ás maiores manobras militares da historia recente do noso planeta. Me preguntaba, intentaba buscar, como sempre, as imposibles contradiccións. Que opino eu de que se fagan barcos militares en Ferrol? Eu nunca escapo das miñas responsabilidades. Mire, o que a mí me gustaría é vivir nun país soberano, verdadeiramente soberano, que tivera un exército soberano, que traballara ao servicio do interés xeral e dos seus cidadáns, e non ter un país que ten un ministro que traballaba para a maior multinacional do armamento europea, EATS, integrada despois en Airbus, unha desas empresas que vostedes seleccionaron nese famoso concurso, que é militar, Airbus and Defense. Olvidouse de poñer a segunda parte desa empresa. Igual que Boeing, o primeiro fabricante de armamento dos Estados Unidos, tamén olvidou de filo. Ben, pois me gustaría vivir un país que non tivera un ministro que pon o exército ao servicio das transnacionais do armamento, que privatiza o noso exército e que leva a quebra as contas do noso exército. Ese é o país no que nos vivimos. Claro que sí. E me gustaría, evidentemente, vivir nun país cunha empresa pública que fabricara os seus propios recursos para o seu exército. Sí, señor. Claro que me gustaría. E que ese exército defendera o interés xeral e traballara
para vivir nun mundo máis pacífico e máis xusto. Todo o contrario do que fan vostede mandando a mozos e mozas a Irak, como vostedes mandaron, a que morreran ali víctimas civis, nenos e nenas, e encima non teñen a decencia de pedir nin perdón nesta Cámara. Moitas gracias, señor Vázquez.